Ola, meu pai Iván vai falar de que xogaba cando era pequeno. Pois eu xogaba ás tornela, xogaba a mamalón justicia, que era de ir correndo a pillar os outros, xogaba ás canicas, ás chapas, a gallinita ciega, o cinto, a moitas cousas. Explica o da estornela. A estornela é un pau largo de escoba, partido pola mitad e outro máis pequeno con dúas puntas, entonces pegábanlle na punta, dábanlle un golpe e o que collera ganaba. E así non o collía, pois, segundo onde caía, tiñas que levar o cabalo hasta onde caía. Un xogo moi popular da miña infancia é o escondite. Este xogo é ideal para xogar en grupo. O obxectivo principal é que un xogador conte mentres os demais se agochan para logo intentar atopalos. Un xogador é escollido para contar, mentres os demais participantes se agochan. Mentres o que conta enumera ata un número acordado, os demais buscan lugares para se esconder. Unha vez rematada a conta, o xogador que contou comeza a buscar aos demais. Os participantes agochados deben evitar ser vistos polo xogador que busca, o cal debe atopar aos demais antes de que regresen ao punto de inicio. Os xogadores que se agochan poden salvarse tocando no mesmo lugar onde outro xogador contou. En caso de que todos os participantes se salven, tería que volver a pandar o mesmo contador. O xogo continúa ata que todos os participantes sexan descubertos ou ata que se decida finalizar a partida. Cando tiña 7 anos, fun ao dentista, a miña nai por portarme ben, meteume a probar unha clase, porque me encantaban as artes marciales. En Noia había moito taekwondo, en Noia realmente, eu son de Noia, hai moita afición por as artes marciales en general. Hai full, hai kick, hai boxeo, hai taekwondo W, TF, hai un mogollón de cousas. E cando era pequeno, Muíños foi un dos gimnasios así que máis nombre tuvo a nivel España, pois eso. Foi na Serra de Outes, non había nin tatami, que estaba explicando antes, non había nin tatami, había unha cinta no chan, e se marcaba, e ibas, eu non me acordo nin como eran as normas, nin nada, eu sei que fun alí, saleu unha oportunidade de, xunto co que eu estudiara, vale, o ciclo superior de deportes, empezar a dar algunhas clases e tal. E é outra forma de velo, non? Ou de aprendelo, porque ao final enseñar é aprender dúas veces, realmente. Foime enganchando casi máis a parte de enseñar que a de entrenar. De feito, cada vez enseñaba máis e cada vez entrenaba menos, non? A veces plantéalo, pero é o que falamos, non? Incluso, recientemente acabo de facer o examen de sexto dan, para sacar tempo para preparar o examen, buah, costoume un montón. Sí, claro que me encantaría que as miñas fillas practicaran este deporte, pero hai dúas cousas, é dicir, por un lado, van a facer si queren, porque eu non lles vou obligar, e segundo, o que si van a aprender é a defenderse. Eso sí que non hai o sea, aí non hai discusión. Okay, let's go. ¿Cómo te sentiste después de ese tiempo inactivo que echaste sin jugar al fútbol? Quedé así con un gustillo de haberlo dejado con la pandemia, entonces entre eso y que estaban aquí mis dos hijos, pues me animé a volver. La verdad es que es muy especial poder disfrutar en el campo de minutos con mis dos hijos. ¿Qué sentiste cuando volviste a jugar al fútbol? Parado nunca estuve, porque siempre seguí corriendo, participando en carreras y activo estuve. Lo que pasa es que sí que me está costando un poco más lo que son, pues bueno, cambios de ritmo, velocidad y eso, pues bueno, espero en las próximas semanas ponerme mejor y poder ayudar al equipo. Ipi, ¿qué se siente al jugar con tu padre en un mismo equipo? Es un poco raro, pero va, una vez que pasa la pretemporada y todo, ahora ya estoy acostumbrado a jugar con él y bueno, bien, se siente bien. Para vosotros es como andar por casa, ¿no? Sí, mejor que lo conozco, más fácil con él. Óscar, ¿nos cuentas algo más de cómo es jugar con tu padre en el mismo equipo? Hombre, para mí es un compañero más, lo que pasa es que ya lo conozco un poco más que a los otros, y eso que con algunos llevo jugando ya 6 o 7 años, pero con él es como que ya sé lo que va a hacer cuando empieza a correr o cuando mira para ti o lo que sea, entonces es más fácil. En casa no lo sé, pero aquí con la mirada os entendéis, ¿no? Sí, bueno, en casa un poco peor, pero en el campo bien. Okay, let's go.